Os cortes de luz que asolaban Lousame redúcense. A alcaldesa da localidade sostén que nas últimas semanas estase a traballar para que estes feitos se eliminen. Lousame viviu momentos nos que ter electricidade durante un día de forma continuada era unha quimera. Os cortes de luz eran unha constante que ocasionaban numerosos problemas aos veciños. O goberno local trasladou esta situación ao responsable do servizo para que se solucionara, xa que ademais de afectar o día a día dos lusamiáns tamén danaban os electrodomésticos. A alcaldesa do municipio, Teresa Villaverde, afirma que o número de cortes de luz se reduciu. Millor, pero teñen que estar totalmente solucionados. Sei que están facendo cambios, cambiando líneas de media, pero da igual, non pode haber cortes de luz que duren tempo. Ao mellor non nos afectou ao Concello, pero si estamos registrándoos todos e cando empezo o corte, cando remata o corte, para mandalos onde temos que mandar, e se hai danos, pois pedir que non nos repercuta nin aos particulares nin a administración eses danos, senón a quen fai os cortes. En comparación coa realidade que vivían hai un ano os lousamiáns, agora a situación mellorou. Moitos menos. En canto que me decías de internet, todavía está traballando. Nós firmamos un convenio con Rede Aberta, están traballando en varios puntos do Concello, algúns xa teñen acceso e outros ao mellor teñen o acceso xeral, pero falta agora as conexións hacia, sabedes que o rural non é collo esta rúa e a levo de punta a cabo, senón que hai casas que están nun núcleo, pero en nunha dirección e outras noutra. E recorda a veciñanza que no caso de non ter aínda conexión a internet se poña en contacto co Concello para notificarlo a Rede Aberta, a encargada de dotar deste servizo a Lousame.